Un ano máis, o Concello de Ribeira implica a cidadanía na celebración do Nadal. Así, volve convocar o concurso escolar de deseño de cartéis e postais navideñas. Xa está aberto o prazo para que os pequenos poidan achegar as súas creacións, que ademais de converterse en imaxe da cartelería municipal neste Nadal, optarán a diversos premios canxeables no comercio local. Este ano, os rapaces que non estean empadronados no Concello de Ribeira, pero que si estén cursando estudios en calqueira dos nosos centros, si poderán participar, porque en outras ocasións se viña facendo solo para os rapaces empadronados no noso Concello. E como xa se fixo en anos anteriores tamén, pois o premio vai a ser 150 euros en vales de compra no comercio local, que, bueno, creemos que é unha medida que se instaurou un pouco cando veu o COVID, pois para crear esos lazos de unión da xente co comercio local. Precisamente o comercio e a hostalería teñen tamén un importante peso na celebración destas festas co concurso de decoración de escaparates e locais, así como a veciñanza, posto que tras o éxito das anteriores edicións, o Concello volve poñer en marcha o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. Que hai que apoiar tamén a todos esos hosteleiros e esos comerciantes que poñen o seu gradarea para que Ribeira, pois nesas datas, este moito máis chamativa, moito máis fermosa de cara a xente que nos visite tamén de outros concellos, e polo tanto o grosso total dos premios que se van a repartir nos concursos, tanto de hostelería e comercio como de fachadas, pois vai a ascender a 1.800 euros, e serán tamén, pois, como ben decía, a través desas votacións que se fan nas redes sociais. Por último, o Concello desenvolverá un obradoiro de arte floral e decoración de Nadal que arrancará o día 12 de decembro en Carreira para percorrer todas as parroquias. Será gratuíto, pero é preciso formalizar reserva no Departamento de Cultura a partir do próximo luns.